Son Daniel Martínez Cáceres. Eu son Guti González. Ante fai pouco, estiven traballando na Televisión de Galicia como reporteiro gráfico. Eu estudiei interpretación na ESA de Galicia. Ahora mesmo estou traballando de clown. E máis o que estamos preparando aquí na residencia. Foi unha chamada del que enterouse desta iniciativa. Díxome, non, van facer en Pontareas unha residencia artística. Nesta convocatoria hai de banda deseñada, de cómic e documental. Eu nunca fixera ningún documental, digamos, fora da enseñanza da escola. E dixo, pode ser unha boa oportunidade. En residencia tamén artística nunca estivera nunha, tampouco sabía que tipo de experiencia iba a ser, entón, unha forma de empezar. Falso documental. Nun principio íbamos falar sobre as tradicións e costumes daqui de Pontareas, pero investigando un pouco de cosas típicas ou coñecidas de Pontareas, o Corpus Christi e as penas. E dixemos, vamos facer algo sobre... Hai máis cousas, pero sí, claro, deixamos as máis coñecidas a xente visite. Claro, e as máis coñecidas, as penas, non? Ocorreuse se facemos como si aquí a Pontareas viñera unha multinacional que quixera facer un parque temático, non sei que. Pois vamos, tiramos con eso. Un corto documental, en a fase na que estamos, está prácticamente montado e agora vai a fase de retocar e matizar. A pesar de, claro, como sempre hai contratempos, piñamos vai chover, non sei que, vamos poder gravar, tuvimos sorte, o tempo portouse ben. E sobre todo tamén un temor que tiñamos era que nos fixemos entrevistas na rúa coa xente daqui Pontareas. Non sabíamos se poderían responder o que queríamos, non sei que, pero por sorte tuvimos unhas reaccións moi buenas do que queríamos buscar e moi contentos nese ámbito. Yo, maravilla. Moi ben, é sí. como un campamento, pero de artistas, non? De xente moi implicada. E creo que unha das cousas máis útiles tamén, prácticas que estamos descubrindo, é ver que temos moitas experiencias en común, non? Incluso a nivel a nivel humano, non? De decir, a veces traballase con máis precariedade, temos un estilo de vida tamén que peculiar, que moita xente dentro do noso entorno, familia, amigos, custa entender, pero ese poder relacionarse, facer futuras colaboracións, é moi positivo para a xente que nos dedicamos a isto. Se tes algún proxecto na cabeza que vaya nas líneas, non, que proponse na residencia, creo que é un sitio extraordinario onde podes compartir experiencias coa xente, hai recursos, non, para poder facer moitas cousas. Teño a percepción, aínda sen rematar, que saes moi motivado de cara ao mundo exterior, non, e a futuros proxectos.